Ai, hostia, que solazo. Hola, moi boas a todos, benvidos de novo a esta cale. Benvidos a un novo vídeo. Que tal estáis? Bien? Xa aí comendo turrón como a locos? Facendo sitio para a cena de noite boa? O sois de los míos e papáis toda la semana igual e el día de Nochebuena os llenáis aún más de lo normal? Vale, si sois de los míos, yo os comprendo. Levo un mes que le voy dando aí moi fuerte. Bueno, pois hoxe vamos a facer un vídeo un pouco diferente, un pouco distinto do que normalmente solemos facer nesta cale. Xa sabedes que aquí pois facemos vídeos de fichajes, vídeos chorras, ahora tamén incluso facemos unboxings e obviamente los famosos vídeos de críticas das diferentes formacións que vamos ver ao longo pois dos días, vale, das festas que vamos indo. Pero este vídeo vai ser un pouco especial. Estamos a finais de ano, estamos xa no mes de decembro, no último mes do ano e polo tanto toca facer un pouco un resumo, así, un poquito generalizado, do que para min supuxo esta tempada 2018 e tamén da opinión que eu teño do que foi precisamente esta mesma tempada. Así que non vamos a perder moito máis tempo e empecemos xa co vídeo, que creo que vai ser bastante bonito. ¡Hala! Arrancamos. Madre mía, hace un friazo hoy. Además choveu, vento... Buah, qué día de mierda hizo hoy, Bueno, pues nada, vamos a empezar a falar. Vou un pouco estruturar este vídeo en dúas partes. A primeira parte facendo un resumo da tempada 2018, que me pareceron para min a nivel xeral, sin facer demasiado énfasis en orquestras ou en formacións concretas, o que me pareceu esta tempada 2018 en base a 3 puntos, vale, dos que vamos a falar, a saber, es la calidad, los repertorios e a parte de montaxes, e despois vamos a facer unha segunda parte donde, bueno, vou facer un pouquiño máis un resumo a nivel personal e o que supuxo para min certos cambios que houbo este ano, bueno, que tiven este ano 2018, vale? Pois precisamente vou falar, ou vou dar esa opinión en base a 3 puntos, como decía anteriormente, que me parecen canto menos, non sei se los máis importantes, pero si, de meu punto de vista, os que, bueno, nos que podemos sacar máis conclusións. Madre mía, como abre el solazo ahora, Buah, espectacular. Espero que non se me vea mucho el reflejo. De hecho me estoy poniendo así para que non sexa máis tan exagerado. Pois veña, vamos a falar un pouquiño a nivel xeral do que para min foi esta tempada 2018. Como digo, a nivel xeral. Como digo, 3 puntos dos que vamos a falar. E todo isto baseado nunha opinión despois de ir a un montón de festas. Creo que en total foron como 127 festas sin sumar as de novembro e as de decembro. Basicamente solo as que se circunscriben a tempada 2018 hasta o 27 de outubro, que rematei a tempada en San Claudio con Finisterre e con América. Creo que foron 215 actuacións as que vin en xeral e en 114 días de festa. Aproximadamente esos son os números que eu manexo, e uns 8.500, unha cousa así de kilometraxe que le manguei al coche. Non foi o ano que máis kilómetros fixen, porque el año pasado me rompió la media completamente ir a Pontareas, pero bueno, estuvo yo cerca, e iso que este ano me circunscribí moito na parte de Ferrolterra e tal. Si é verdad que me moví máis do normal, por exemplo, a zona de Ortegal e demais, pero en xeral non salín demasiado da miña zona. Pero bueno, despois destes números, podo chegar a unha serie de conclusións. A primeira conclusión, no primeiro punto que facía solución anteriormente, calidade. Creo que na verbena de Galicia vou incluir a formacións, obviamente, a formacións galegas, e despois a formacións que son de fora pero que andan moito en Galicia, ¿no? A saber, el Combo Dominicano, Armonía Show, Grupo Bomba, Grupo Asia... Bueno, formacións que teñen aquí unha cantidade importante de fechas, ¿no? Ao longo da tempada. Creo que a día de hoxe temos un nivel musical en Galicia, na verbena de Galicia, buenísimo. Temos moi boas formacións. E ademais de ter moi boas formacións, temos moita cantidade de moi boas formacións. Que quere decir isto? Pois que, vale, temos unha serie de formacións que quizás son as máis mediáticas e que obviamente moita xente di, no, pero son mediáticas por algo, quero decir, están aí por algo. E sendo obxectivos, si incluímos nas mediáticas a París Panorama, el Olympus e el Combo, non podemos negar que a nivel musical, pois, son orquestones como la copa de un pino, quero decir, vale, nos puede gustar máis el estilo, menos el estilo, a forma de facer actuación e demais, pero son orquestos como a copa de un pino. Quizáis nese grupo podemos meter, a nivel musical estou falando, a Satélites, a Trébol e a algunha orquesta máis por aí que poda haber. Obviamente, si falamos de grupos, pois habría que meter a América, Claxon, a Asia, incluso diría Nebraska, a Cubo, tamén formacións de moitísimo nivel, pero que despois temos dous grupos máis que quizáis non a tanto nivel, pero moi preto dese nivel, demostran que temos unha calidade en Galicia tremenda, ¿no? Temos unha serie de formacións nunha parte intermedia, un escalón por debaixo a nivel mediático das formacións máis potentes, que teñen unha calidade brutal a nivel musical, ¿no? Este ano, por exemplo, New York me gustou moito a nivel musical, orquestras como Palladium, orquestras como La Televisión, Saudade é unha orquestra que queda moi ben, Solara sona bastante ben. Son orquestras que nese nivel destacan, vale, a nivel musical. Falan moi ben de que temos un nivel medio de moitísima calidade, ¿no?
aí poderíamos tamén meter algún grupo, vale? E despois temos un grupo de orquestas que quizáis non é nin tan mediático como os dous grupos anteriores, nin quizáis teña un nomes tan coñecidos, ou que tampouco teñan unha infraestructura tan grande, pero que son orquestas que sempre quedan moi ben, non? Por exemplo, Xacobeo, unha orquesta que a nivel musical cumple maravillosamente ben. Nevada, outra orquesta que a nivel musical cumple moi ben. La Ola, unha orquestra que sempre vai quedando ben. É dicir, hai formacións nese grupo tamén, un grupo máis humilde, máis tal, que tamén sonan moi ben. Quizáis un pouco o seu punto débil é o repertorio, porque un repertorio máis típico, máis estándar, que por outra parte é lo normal, que decir, ten que haber formacións de todo, senón é imposible que ata 100 e pico formacións que temos en Galicia, ou na verbena de Galicia, pois todas teñan unha personalidade e un repertorio super personal. É imposible porque entonces, madre mía, seríamos la hostia. Entonces, bueno, creo que temos moitísima calidade a nivel musical, tanto nas formacións máis mediáticas, como nese grupo intermedio, como tamén nese grupo un pouco máis de entrada, un pouco máis de orquestras humildes, pero que demostran que teñen unha cualidade máis que decente. Entonces temos un nivel medio moi alto, moi boa cantidade de formacións boas ou moi boas, e a verdade é que podemos presumir diso. A nivel vocal é un pouco máis complicado, porque quizáis a nivel musical todo se basa máis en tema, bueno, tens que ter habilidade. Yo, por ejemplo, soy un puto paleto, no valdría para tocar un instrumento, pero todo se pule con ensayos, con práctica, todo se vai pulindo, pero a voz é máis complicado. La voz, si non naces con ella, es bastante máis complicado, entonces tamén é algo máis complicado de encontrar, ¿no? Creo que tamén estamos a moi bo nivel vocal. Temos orquestras como París, temos orquestras Panorama, ten Voz Arroz, satélites, pero obviamente é un pouco máis complicado, pero de todas a media de calidade, tanto musical como vocal, estamos brutal. Outra cousa é se sabemos ou non explotar toda a calidade que temos na verbena de Galicia. Eso é outra historia, vale? E aquí xa nos metemos no segundo puntal do que facía referencia anteriormente, que é o tema de repertorios. Para min, o punto débil, xa non falo da verbena de Galicia ou as formacións galegas, sino tamén das formacións que veñen de fora, é o repertorio. E aquí eu creo que non podemos discutir, vale? As formacións de fora pecan de outras cousas, e aquí en Galicia pecamos, para meu parecer, dentro dos repertorios demais, pero sobre todo de tres cousas que a mí personalmente me chirrían bastante. A primeira, temas de actualidade. Estamos vendo que a día de hoxe a música que está saindo é moita música de consumo, lo cual es normal, quere decir, estamos vendo que prácticamente todos os días están salindo temas a 12 e a 15, vale, por día, e se está saturando moitísimo o mercado, e iso se traslada a verbena, isto é así. E hai moitas formacións que están pecando en formar un repertorio en base á actualidade. O sea, que fan 3 horas de repertorio facendo exclusivamente actualidade. Claro, eso hai formacións como Cinema ou como París ou como tal, que mira, pois é a súa especialidade, levaron facendo durante moitos anos, ademais, bueno, sempre lle dan o seu rollo, sempre lle dan a súa personalidade, pero que despois hai unha serie de formacións que están basando en facer un repertorio completamente de actualidade. Orquestras como Gran Parada, como Marbella, que hasta fai 2 días prácticamente eran formacións que sí, que tiñan un segundo pase máis ou menos cañero e tal, pero que eran formacións máis ou menos de baile e que cambiaran tanto, absolutamente tanto de estilo e que prácticamente se pasaran a outra beira, pois é un pouco extraño. E ademais vou dicir máis, non sei moi ben por que fan isto, porque están buscando un público máis mozo, cando realmente ese público máis mozo xa teñen as súas formacións de referencia, que basicamente é París, El Combo, Panorama, Olympus e pouco máis, e están perdendo toda esa base de xente que realmente sigue esas formacións para non conseguir público novo. Entonces non sei moi ben cal é o objetivo. Eu entendo que as formacións teñen que avanzar, eu entendo que as formacións teñen que evolucionar, eu entendo que as formacións teñen que cambiar, pero sempre mantendo unha esencia. Para min, un exemplo claro ou dous exemplos claros da evolución é Trébol e Satélites. Son orquestras que a día de hoxe teñen un segundo pase cañerísimo, teñen bastante actualidade nos seus repertorios, pero sempre manteñen a súa esencia, sempre manteñen a súa personalidade. Cando teñen que botar máis baile do que normalmente teñen montado no repertorio, pois se adaptan ao público. E iso é algo que outras formacións pois se están perdendo, non? Eu creo que o tema da actualidade non é tanto que se vote, que todas as orquestas votan en Léchame la culpa e non sei que, porque ao fin e ao cabo isto é como en todas as épocas, sempre hai unha serie de temas que son los que suenan, todas as orquestas montan e punto, e se acabou. Ao fin e ao cabo a verbena é algo onde a xente quere o pasar ben, e normalmente a xente co que o pasa ben pois é cos temas que están sonando no momento. Para mí o problema da actualidade non é tanto iso como que haxa formacións que están baseando o seu repertorio casi exclusivamente en temas de actualidade, e para min iso sí que é un problema, vale? Despois hai cosas que tampouco tamén me chirrían moito, o tema de facer pupurris idénticos entre formacións cos temas de actualidade, e despois o tema de arranxos, que iso para min é outro dos puntos importantes dentro do que é o mundo do repertorio. A día de hoxe en Galicia ao mellor hai como 20 arranxistas, e eses 20 arranxistas
se distribuyen entre diferentes formacións. Isto que provoca é que haxa formacións que prácticamente sonen iguales entre sí. E yo lo dejo encima de la mesa. Cando vedes que hai moitas formacións que están montando, por exemplo, Échame la culpa en cumbia, e cando non lle podedes dar unha esencia vosa, unha personalidade clara e palpable ao tema, a ritmo de cumbia, por que en vez de montar o ritmo de cumbia non montades, pois, eu que sei, a su ritmo normal, ou metedes nun popurri aí co resto dos temas de actualidade? Quero dicir, por que cando vedes que unha serie de formacións van todas nunha mesma línea, por que vos non vos intentades desligar? Esa é a miña pregunta, non? Co tema da actualidade e o tema dos arranxos, por aí van os meus tiros. Creo que, para min, o verdadeiro problema é, primeiro, porque hai moitas formacións que están sonando iguales entre sí co tema de arranxos, e segundo, porque hai formacións que, sin ter por qué, están montando un repertorio 100% baseado na música de actualidade, cosa que yo non comprendo. E o terceiro punto dentro dos repertorios, falamos da música de actualidade, que hasta certo punto é entendível, vale, pues hai que botar os temas que están de moda, hai que montalos, tal cual, vale, bien, yo aí, que queres que vos diga, hai formacións que montan un repertorio baseando, da igual, pero o que si non entendo, e de verdad, aquí por moitas explicacións que a xente me día, e os encargados me estiñan dando e tal, non lo termino de comprender, por que na parte de baile, as formacións que estades un pouco máis adicadas a ese estilo, exceptuando Trébol, Trovadores, que este ano montou un repertorio de baile, pero quizáis o repertorio máis distinto dentro dese estilo de orquestras na Verbena de Galicia me parece un repertorio super ben escollido. De feito, teño aquí un popurri de valses, un popurri de corridos e de pasodobles, de temas que fai ou anos que non se escoitan na verbena ou que non se escoitaban na verbena. A miña pregunta é, se baseades, se tedes unha parte de repertorio que é de baile, por que vais a lo máis fácil del mundo? Por que vades sempre a montar os mismos temas de Juan Luis Guerra? Estoy del a pedir su mano viene, y la bilirrubina hasta el tupé. O sea, no es normal que cos temas que ten Juan Luis Guerra, ca cantidade de merengues que hai a nivel mundial, ca cantidade de cumbias que hai a nivel mundial, e ca cantidade de temas que se poden montar a cumbia, sin ser actualidad tamén, ya os lo digo ahora. Se non aprendedes orquestas canarias, unha das premisas que teñen as orquestas canarias é ir a Lúa, Perú, ou a sabe Dios donde, traer temas da Ló que non los conoce ni Cristo, e facerlles unha versión propia. Así son, que despois cando veñen pa aquí os canarios nos empapamos dellos. Por algo será. Temos un problema gravísimo no tema de actualidad, pero no tema de música de baile, dos temas de baile, é un problema gravísimo. E falo gravísimo porque estamos escoitando os mesmos temas de mexicanas, os mesmos temas de valses, os mesmos temas de paso, de sapodobles, os mesmos temas de Villos Caracas Boys, os mesmos temas de Juan Luis Guerra. Cando montades un popurri dos Hermanos Rosario, son los mismos temas que montaba, creo que era, quen era? Non sei que orquesta era, creo que era Filadelfia, me parece. Cando montades o popurri de Elvis Crespo, de Elvis Crespo, que montou a Filadelfia no ano 2010 cando estaba a Balboa, pois montades sempre o mismo popurri. Quero decir, aburre. Si vades a 20 ou a 30 festas no ano, pois igual non. Pero os que vamos a 100 e pico festas no ano, sí. Aburre escoitar sempre os mesmos temas de Juan Luis Guerra e os mesmos temas de sempre, vale? Eu non digo que todas as formacións teñen que facer un repertorio diferente, distinto, cunha personalidade e unha marca, non, porque é imposible. Pero, ostras, eu polo menos lle pido a formacións con renome que sempre destacaron por ter unha certa personalidade, pois diferenciarse. O que non pode ser é que haxa orquestas como Capitol que estean indo tan ao fácil a nivel de repertorio, pero tan ao fácil. E a mí me parece que, non sei, é como que pasa un pouco, non? Dese tipo, pos vellos, esto montamos lo de sempre, funciona, xa está. E despois a excusa de, non, é que se montamos este tema que non conoce ninguén, pois igual non funciona. Bueno, pois ao mellor non funciona, pero que se non te arriscas, tampouco sabes se vai funcionar ou non. Entonces, non sei, eu creo que no tema de repertorio de baile, a día de hoxe estamos peor que nunca, pero con moitísima diferencia. E xa por último, o terceiro, isto é moi rápido, o tema de montaxes. Xa sabedes que no tema de críticas non me paro moito no tema de montaxes, e é algo importante. Eu estou de acordo de que unha boa montaxe a nivel visual axuda. Non ten por que ser o imprescindible, pero sí que axuda a vender unha formación. E a mí me encanta o tema das montaxes, eu son un apasionado, a mí me encanta moitísimo los bins, las cabezas robóticas, las pantallas. A mí me encanta, teño que recoñecelo. Pero, obviamente, que move a verbena é o xénero humano, como a todo no mundo, vale? Entonces, ás veces si vexo que hai como como que todo o que teña que ver con montaxes é como que todo se lo come, non? E hai unha premisa que moita xente ten, moitos vendedores, moitos representantes de zona, xefes incluso de orquestras,
incluso artistas dentro das propias formacións, que eu nunca entenderei, que es que un montaje te vende la orquesta. E iso sabéis que es mentira, porque vos podedes ter o escenario máis grande de Galicia, ca cantidad de pantallas máis enormes que poidades encontrar no mercado chino, lo que vosotros queráis. Pero se sodes un Cristo tocando e non contactades co público e tedes un repertorio de mierda, olvidadevos de ter moitas fechas e de telas pagadas. Eso xa vos lo digo agora. O máis importante, primeiro, para min é un bo repertorio, eso é indispensable, e despois obviamente reforzado cunha parte musical e unha parte vocal de calidade. E a partir de aí, se vos podedes permitir ter un escenario grande, un escenario pequeno, un escenario ben montado, un escenario... Pois os lo permitís, e ya está, que sí, é verdade que axuda a vender. Axuda a vender e sobre todo axuda a lucir. Un escenario é porque é, sobre todo para axudarse a lucir, para que se vexan ben os músicos, os cantantes, para que se lles vexa a cara, que ao fin e ao cabo é que move a verbena. Non sei, ás veces parece que o tema das montaxes nos está comiendo a todos. E volvo a repetir, estades equivocados, porque por esa regla de 3 Tango agora mesmo sería a cuarta orquesta con máis fechas de Galicia e el Combo Dominicano estaría prácticamente na mitad da táboa ou máis para baixo. Vale, eso simplemente vos lo deixo aí. Ou Palladium unha orquesta que sería mi mal, estaría lo atrás. Pero por exemplo, Palladium un orquestón como a copa dun pino e ten un escenario ben posto, ben lucido, que todo se ve ben, que todo está ben ordenadiño, curioso. Estades moi errados pensando que o escenario ven de orquesta, porque non é verdade. E por cierto, tamén, as orquestas que vos lo podedes permitir, vale, sin matar de fama aos músicos e a xente que canta, e aos montadores, e aos técnicos, e aos choferes e demais, que ao fin e ao cabo é que mantén todo este mundo, pois se vos podedes permitir meter pantallas, por Dios bendito, unha de dúas. Colocádeas ben, situádeas ben, ubicádeas ben e, sobre todo, mantede unha boa iluminación para que se vea todo o mundo. Porque senón pasa unha cousa así como a con Israel, que non se ve un burro a 4 patas, como Jerusalén, que... Vamos, aquello era un Cristo, non se veía a nadie, ni a los cantantes le veía. Ou como Solara, que puxeron unha pantalla ali de alta definición a altura dos cantantes, que es moi bonita, moi chachipiruli, moi guai, pero cuando la ponían aí con toda la potencia e en blanco non se lle veía a cara aos cantantes. Entonces, si metedes pantallas, por favor, metelle de iluminación de apoio, porque senón non se os ve. Non é problema das cámaras dos que gravamos, nin tampouco dos ollos da xente que vos ve, sino da mala situación que ás veces tedes certas orquestas de colocar as pantallas ou a vosa iluminación. Eso é un pouco a miña opinión. Estes son os 3 puntos dos que quería facer referencia neste ano 2018. Hai moitas máis cousas das que poderíamos falar, pero para que non se nos quede un vídeo demasiado largo, pois vámoslo deixar de momento así. E noutro vídeo en directo que podamos facer de aquí a un tiempo, pois igual podemos entrar máis en fonduras noutros temas. E falando destes 3 puntos dos que quería falar así un poquito rápido para valorar esta tempada 2018, quero facer agora unha valoración máis a nivel personal do que foi esta tempada 2018, non? Como dixen anteriormente, esta tempada 2018 foi unha tempada que a min a nivel de hobby foi unha tempada moi boa. A Cale funcionou aí a todo meter, tuvemos unha suerte tremenda de poder ser os primeiros que gravamos moitos dos temas da París de Noia, dos estrenos que iba habendo a principios da tempada de París de Noia, e tamén os primeiros en subir as novidades del Combo Dominicano gravadas no Alto do Castiñeiro, que foi a primeira fecha que tuveron esta tempada 2018 en Galicia. Fomos o primeiro que gravamos Que Loco en Silleda. Quero dicir, bueno, a verdade é que a nivel da Cale foi moi bon e a nivel de hobby tamén, non? Podo presumir de que este ano vi un montón de formacións diferentes, en total creo que foron 92, sumando orquestras, grupos de zona como pode ser Pasión, Anta, Unión e Fuerza. Tamén conseguín ver este ano, por fin, dúos, tríos, o sea, para min foi o ano que máis variedade puiden ver, parte gracias a que este ano quizáis se abriu un pouquiño máis o mercado na zona de Ferrol, vale? Gracias a que, bueno, Olympus entrou con forza e iso arrastrou tamén a que a oficina de Punto Cero, Musical e demais poides entrar un pouquiño máis con forza nesta zona e tal. Podo presumir diso, non? Foi o ano no que máis días de festa tiven, creo, e ademais máis repartidas, ou seja, sempre antes agosto era como 31 días de festa, ahora non, agosto foi un pouco, a ver, en agosto hubo 20 e pico, 27 ou 28 días de fiesta, pero quero decir que foi máis repartido, non? En xullo tuve máis festas que outros anos, en xuño tamén, en maio tamén, en outubro. É dicir, foi todo un poquinho máis repartido. 215 actuacións, ou sea, quero dicir, este ano foi un ano que a nivel de verbena foi moi bon, non? E a nivel, obviamente, de Cale tamén. Pero tamén a nivel personal. Este ano a verdade é que poido presumir de que foi para min un dos mellores anos da miña vida. Por que? Bueno, pois porque estou moi cómodo facendo o que faigo. Este ano, gracias a este tipo de vídeos, os vídeos que faigo nesta canle do blog de Rubén Pérez, que facía moito tempo que tiña ganas de facelos. Quero dicir, eu cando empecé a gravar orquestras, eu tiña ganas de gravarme a min falando de orquestras. O que pasa é que nunca me atrevía, nunca. Desto, pois falo fai prácticamente 10 anos. Xa tiña esa idea, pero non sabía por onde enfocalo, non? E este ano, pois, recordaredes que subín o ranking, despois moitos
moitos de vos me animou a facer este tipo de vídeos, e a verdade é que, pois iso me botou un pouco para diante e fixo que definitivamente, pois, me decidira a facer este tipo de vídeos. E este tipo de vídeos teño que recoñecer que me cambiaron en parte. Non me cambiaron na miña forma de ser de cara a xente de fora, vale? Entre comillas, un pouco, tampouco moito, pero algo así. Fixo que me abrira un pouco máis, que fose menos antipático. Si es verdad que cuando me vais a una fiesta parece un crollo, ¿vale? Porque voy a estar así con el ceño todo fruncido y con una cara de mala hostia bastante fuerte, pero nada que ver con que había antes, ¿vale? Seguiré teniendo una cara de mala hostia todo el rato, pero quizás un poquillo menos que antes de empezar a hacer este tipo de vídeos. Pues también me ha ayudado un pouco máis a ser un pouco máis aberto. Eu son moi tímido, moi introvertido, pero mucho, nivel Dios, ¿vale? Entonces este tipo de vídeos sí que me ayudó un pouco a ser máis extrovertido, a ser un poquillo máis, non sei, a ser un pouco máis aberto, por decirlo de unha maneira. E segundo, este tipo de vídeos tamén me axudou a coñecer moitísima xente, xente buenísima dentro do que é o mundo da verbena, tanto dentro das formacións como fora das formacións, non? Xente que ao mellor está dentro do mundo da verbena, pero non está dentro dunha formación en concreto, non? Non quero decir nomes en concreto porque coñecín a moita xente este ano e sería moi injusto olvidarme de certas personas, entonces por eso non fai alusión a ninguén, pero todos aqueles que sabedes dos que falo, pois daredes por aludido, supoño, non? Moitísima xente boa que está aí sempre, que está apoiándome, incluso xente que... E iso sí que o valoro moitísimo, non? Cando unha persona pois se che chega e dis tú, ai, pois mira, igual tiñas algo de razón no que decías, igual, pois sí, pois mira, temos que mellorar isto, temos que mellorar outro, está ben facer isto, está ben facer isto. E incluso me encanta moitísimo cando unha persona me di, oye, pois mira, aquí non estuveche acertado, aquí trabucáchete, aquí tal, porque desa forma é como realmente aprendes, como realmente avanzas, non? En todas as facetas da vida, non só en isto, non? Así que foi unha das cousas buenísimas que tuvo este ano 2018 facer este tipo de vídeos, tanto para min, na miña forma de ser, como para min a hora de coñecer un montón de xente boa que hai neste mundo da verbena, que ás veces peca un pouco de estigmas, a vera de todo, como en todos os sitios, pero creo que temos moi boa xente dentro deste mundo. E desde aquí quero vos enviar un saludo a todos e darvos as grazas tamén a todos polo vos apoio. Enviarlle grazas a moitas formacións que decidiron compartir algo do traballo que eu faigo, tanto na Cale de Valeixo como en especial nesta cale do blog de Rubén Pérez. Formacións do nivel de cinema, xente da París, que compartiu o vídeo aquel do follón que houbera mal de viño, Trébol, Cubo, Palladium, formacións que decidiron compartir, aínda que fose un pequeno anaco do traballo que se fai nesta cale. De verdade, graciñas, porque para mí iso é un chute de enerxía tremenda. E como digo, ter coñecido xente especial e incluso xente que eu teño como referencia dentro deste mundo da verbena, que para min é algo, como digo, algo, non sei, que me revolve por dentro. Coñecer seguidores e incluso xente que me viña e dice, oh, tú eres o que grabas vídeos, que a mí eso me llama muchísimo la atención. De feito, unha cousa que me chamou moitísima atención e que a mí me rompe moitísimos esquemas, porque eu sempre fui, como decía antes, super introvertido. Hasta fai pouco non tiña nin foto de perfil en Facebook, non quería aparecer ninguna foto, non quería ser público, non quería tal. Por exemplo, que me pasou en Burgás, que estaban os españoles e Costa Dorada, eu dicía, bueno, Costa Dorada igual me dá un saludo, porque xa fixeron vídeo deles, tal e cual, vale. Pero o que non esperaba é que estaba tocando españoles, eu cheguei, acabou o tema que estaban botando e de repente me saludaron. Pois iso é algo que tamén me rompe un pouco os esquemas, porque non estou acostumbrado, ¿no? E como son tan tímido e tal, pues me pongo así como moi rojo y me da así un poquito de reparo, pero bueno, me gusta, por dentro me gusta. Lo que pasa es que sí que me da un pouco de, non sei, e iso tamén foi un cambio importante, ¿no? dentro do que é a miña vida dentro deste hobby, vale? E xa con isto quero decir unha palabra, unha única e exclusiva palabra, unha palabra que é para mí unha das máis difíciles de pronunciar, que é grazas. Grazas a todos vos, porque, e isto sí, pode sonar un poquito a cliché, pero é así, sin vos todo o que se fai nesta cale, na Cale de Valeixo, non sería posible, vale? Sin vos isto non existiría, sin vos isto non seguiría para adiante, sin vos nada disto sería posible, e así que teño vos que dar as grazas de verdade e de corazón a todos vos, daravos as grazas ás diferentes formacións que compartistes, aínda que fora un anaco de vídeo, ou o vídeo enteiro nas vosas redes sociais, que compartirades nos vosos whatsapps, que eu sei que hai moitas formacións que tedes whatsapps entre vos, obviamente, para o tema de ensaios e demás, e pasadades o vídeo por aí para verlo entre todos. E graciñas a moitos dos componentes desas formacións por compartir eses vídeos, por falar conmigo, por alabarme, por axudarme, por apoiarme, tamén por criticarme, sempre e cuando sea de forma constructiva,
que eso a min é o que máis, en parte é o que máis me gusta, porque é co que máis aprendes, co que máis avanzas, co que máis corrixes erros, e a min personalmente me encanta que, oye, pues mira, aquí te equivocaste e demás, eso me mola muchísimo, así que moitas gracias a todos vos por estar aí sempre. Gracias aos meus compañeros de orquestasyfiestas.com por estar sempre aí, por compartir todos os vídeos, por apoiarme neste novo proxecto, por axudarme ás veces, por colaborar tamén ás veces a facer algún que outro vídeo. Nunca olvidaré ese vídeo de Expo Verbena 2018, espectacular. Esperemos que no 2019 haxa un parecido igual e sobre todo mejor. Esperemos que haxa moitas máis reunións, esperemos que haxa moitas novas experiencias entre todos, porque yo sempre lo paso pipa con vosotros e simplemente vos teño que dar as grazas a vos. Primeiro, por tervos coñecido, porque sodes todos e cada un de vos xente especial e magnífica, e segundo, por todo o que me axudades, por todo o que me aportades como persona e como seguidor deste mundo da verbena. Gracias a vos. Gracias a Daniel Seijas, de Palco de Estrelas en Radio Valga, porque sin a súa existencia, sin el, eu non estaría aquí, non existiría, non estaría facendo estes vídeos, non estaría en Radio Valga, non sería unha persona coñecida, que non sei nin se chego a ser coñecido no mundo da verbena, pero unha persona que fai este tipo de contido. Acórdame cando eu estaba ali escribindo e seguido no Facebook tal e cual, e me decía chama, e gracias a esa existencia estou eu aquí, así que solo lle podo dar as grazas e mandarlle un saúdo enorme a él, porque sin él gran parte do que hai agora non existiría, verdade? E sei que es verdad que ahora lo tengo un poquito abandonado, pero es que el viernes llego agotado, el trabajo me chupa la sangre, que credes que vos diga? E ahora dirá él, bueno, tamén chejo ali de tal, e eu me poño a facer o programa durante 12 horas. Tiene razón del mundo, nada que rebatir. Pero nada, gracias a él, porque é unha persona moi especial para mí. E obviamente tamén gracias a miña familia por estarme aguantando aí a tope seguido con mis locuras, mis tonterías e mis cosas, sobre todo porque teño todo ocupado con cámaras, vídeos, tarxetas de sonido, ordenadores, trípodes e mierdas varias. Gracias a eles tamén. Gracias tamén a un amigo que non lle gusta nada o tema da verbena ni nada, pero bueno, somos amigos desde o instituto e para min é máis que un amigo, un familiar. Saludos para él tamén. E despois obviamente tamén quero lle dar as grazas e un saludo tremendo a un grupo de personas que aparte del xa o levo coñecido desde fai moito tempo, pero quizáis este ano foi o primeiro ano no que me viron tal e como son, sin tanta mala hostia, nin tan mal encarado e demais, eles saberán que son. E a toda esa xente nova que dentro dese grupo pois foi entrando na miña vida, e en especial pois obviamente lle teño que dedicar este vídeo e esta parte do vídeo, e teño que dar as gracias e todo pois a unha persona que se convirteu nun pilar esencial, importantísimo e moi especial na miña vida. Ela xa saberá quen é. E tamén obviamente darlle as grazas a toda esa xente que a través das redes sociais, a través do propio YouTube, un montonazo de xente que me apoiou e me sigue apoiando para que siga facendo este tipo de vídeos. Xente que me apoiou dende o principio, aquel vídeo que subira falando do ranking, aquelas 10 posicións e relatando e demais, a toda aquela xente que decideu botar para adiante e apoiarme neste proxecto, pois a todos vos, os que estades vendo este vídeo agora mesmo, pois tamén darvos as grazas polo vosso apoio, por estar sempre aí e por seguirme en mis locuras continuas. E sobre todo hai unha serie de personas dentro dese grupo me botaron moito para adiante e me animaron moitísimo a facer este tipo de vídeos, así que a todos vos, graciñas. Que por cierto, porque ahora diréis, hostia, la iluminación cambió, ahora es como más oscuro y tal y cual. Esto estoy no grabando a posteriori porque xa o tiña grabado, pero decidí poñer este cacho, ¿sabes por qué? Porque sei agora mesmo que acabamos de chegar aos 300 suscriptores na canle. Ojo, cuidado aí, que unha canle é galego falando exclusivamente da verbena, chegar a 300 suscriptores para mí es un éxito completo. Eso sí, espero de verdad que dentro de un ano estemos falando por lo menos de 1000, ya no digo más, pero de 1000 malo será que rebuscando non encontremos por aí máis xente que se quera unir a esta locura de cal. Así que nada, volvendo a lo mismo, gracias a todos vos. E nada máis, isto foi todo o que tiña que decir neste vídeo. Grazas por todo. Grazas por todo este apoio, gracias por todo o cariño, gracias por todo, de verdad. Non teño nada máis que decir. E nada máis, isto foi todo o que tiña que contarvos neste vídeo. Espero que vos gustara. Se vos gustou o vídeo, por favor, darle a me gusta. Se non vos gustou, non deixedes nada, queda feo. Compartide, comentade e opinade. E nos vemos en el próximo vídeo. Que eu non sei se será o próximo vídeo xa o especial que estou preparando, porque ao mellor pospoño po día 1. Pero bueno, que nos vemos en el próximo. ¡Hala! Mucho cariño, mucho amor, disfrutade moito esta noite boa, disfrutade moitísimo este Nadal, pasadeo ben, disfrutade, tende cuidado co coche, tende cuidado que andan na carretera e sobre todo, pasadeo ben, olvidadevos un pouco dos problemas
y disfrutad, que es lo más importante y lo que nos llevamos de esta vida. Con esto y un bizcocho, por debajo de la puerta, te meto un ladrillo. ¡Hala! ¡Con Dios!